Grazas, presidente. Bo día a todas e a todos os que permanecemos na Cámara neste debate que parece que non interesa demasiado o Grupo Popular, porque claro, se fala dos dereitos dos traballadores e traballadoras públicos e onte xa nos deixaron claro que nasti de plástico, como se suele decir, é decir, non hai nada, non se lles vai a pagar o roubado, non se lles vai a devolver o roubado. Eu é que ademais ainda estou un pouco afectada despois de escoitar o presidente, suéleme pasar a min tanta mentira concentrada, tanta deformación da realidade, e que chega un momento que un cree que o señor Feijóo vive nun país distinto, noutra Galiza, que deben quedar, pois non sei, alando mar, non sei, igual está falando pois da diáspora galega, que non sei do que fala, porque desde logo non fala deste país, cando nega que aumentou aquí o desemprego, que aumentou a pobreza, que aumentou a migración e que o desastre económico é máis que evidente. Vou dar o apoio a esta iniciativa, como non pode ser de outra maneira, e voume centrar nos dous últimos puntos, puesto que os dous primeiros coinciden coa emenda totalidade que presentábamos onte o proxecto de lei de modificación da lei 3/2008. En 2010 o Goberno do Estado decretou unha tasa de reposición do 10% para a cobertura das prazas nos servicios públicos que se mantivo hasta 2015, cando pasou a ser do 50%. Nese período 2011-2015, segundo os datos publicados nos plans de ordenación de recursos humanos do Sergas, se produciron un total de 3.527 vacantes. A estas vacantes hai que engadirlle outras plazas estruturais ocupadas por persoal contratado en precario por días, por meses ou con outros vínculos laborais. No ensino público, dende o último concurso xeral de traslados, producironse en Galiza 1948 subilacións e só se ofertaron 1.372 vacantes, o cal quere decir que se suman un total de 462 vacantes máis as que xa había, a esas 1.974. Isto supón unha nova diminución dos cadros de persoal dos centros despois da reducción de 3.000 docentes dende o ano 2010. Sin embargo, a Consellería presenta a súa oferta de emprego público sinatando que a tasa de reposición é do 100% das prazas, convocando tan só 1.004 prazas a todas luces insuficientes para esa reposición do 100%. Hai 8 anos que non se convocan a posicións nalgúns cursos, nalgúns corpos ou especialidades, como por exemplo lingua galega, señores do Partido Popular. Levan 8 anos sin convocar plazas de lingua galega, eso é todo o interese que teñen vostedes en defender o noso idioma, en apoyar o noso idioma. Igual ocurre en filosofía, tampouco lles interesa que a xente pense moito, e en moitas ramas de FP, cando despois veñen aquí a falar da importancia da FP. O resultado é que hoxe o 20% dos cadros do persoal dos centros de educación é eventual. En canto a Administración Xeral, a oferta de emprego público non contou co apoio das organizacións sindicais porque non contemplaba todas as vacantes existentes e non solucionaba os graves problemas de temporalidade e precariedade que están a sufrir os traballadores e traballadoras públicos. Polo tanto, temos unha Administración galega que está funcionando co personal por debaixo dos mínimos exisibles, o cal repercute na calidade das prestacións dos servicios públicos. Estamos de acordo con que hai que recuperar os niveis de emprego público no ano 2009. En canto ás listas de contratación, apoiamos tamén que ten que aplicarse criterios de transparencia e publicidade moito máis coas actuais tasas de desemprego que dan lugar a un alto número de persoas anotadas nas listas. Por poñer un exemplo, só en 10 categorías do Sergas o número de persoas inscritas é de 36.410. Paso xa, remato o tempo, a defender a miña emenda, presento unha emenda para que se recoñeza xa e se poña a negociar a carreira profesional. Polo tanto, di que antes do que convocar no mes de setembro a representación sindical para
poder negociar a actualización do acordo de carreira profesional e a negociación do réximen ordinario de carreira profesional. Unha promesa que teñen vostedes incumplida dende hai anos e que se agora de que se poñan a cumplir a lei, señores do Partido Popular. Vostedes aplaudían a vocero do Partido Socialista cando recoñecía que Zapatero baixou o salario dos traballadores e traballadoras públicas un 5%. Eu espero que vostedes algún día fagan acto tamén de constitución e nos conten aquí, recoñezan toda a súa corrupción e todos os recortes e a miseria que impuxeron a este pobo. Nada máis, muchas gracias. Gracias, señora Martínez.